Bo día a todos e a todas, eu son Andrea Veiga, xornalista de Ciencia e dou-vos a benvida á terceira sesión de Ciencia en Feminino, o ciclo de entrevistas e mesas redondas que organizamos en colaboración coa Deputación de Pontevedra, co Gallo do 8M, o Día Internacional da Muller, que levaremos a cabo durante todo o mes de marzo. O obxectivo é reflexionar sobre a situación da muller na ciencia, a presenza feminina nas áreas STEM, o teito de cristal e a fenda salarial son algúns dos temas que trataremos nas próximas semanas. Pero antes de comezar, imos dar a benvida á coordinadora da área de Igualdade e Benestar Social, Sandra Bastos. Hola, moi boas, que tal? Hola, Sandra, que tal? Pois encantada, é un placer para min estar de novo aquí con vos compartindo estes podcasts. É un auténtico luxo escoitar a estas mulleres referentes que tanta falta nos fai. Así que moitísimas gracias, Andrea, e tamén Laura, que fai outras das entrevistas. Este ano, no día que conmemoramos o Día Internacional das Mulleres, é un día moi importante, evidentemente, pero é certo que, vamos a usalo para poñer o foco nese día para que se nos mire un pouquiño máis, pero traballamos durante todo o ano, como fan todas estas mulleres extraordinarias que estamos a escoitar. Este ano, o noso lema da Diputación é a nosa meta a igualdade. Non? É un lema que seguro que lle soa a todas estas mulleres con grandes carreiras que, por ser mulleres, pois estamos seguras, e de feito estamos a escoitalas que tamén estuveron esas carreiras cheas de obstáculos, non? Por falla de referentes nas súas profesións, que fan moitísima falta, ten esos referentes, non? Nos que se miren reflexadas. E tamén, pois, deses obstáculos que teñen de compatibilizar, non? A súa labor de investigadoras e da ciencia, pois, coas súas vidas persoais. Esa falta de corresponsabilidade que a veces sí nos descubren, iso tamén nos alegra moito, non? Saber que ao final esa meta, esa carreira, témola que facer xuntos e xuntas. Hoxe contamos cunha grandísima referente no campo das matemáticas, Andrea, que nos vai acompañar, Elena Vázquez Abal, catedrática de Matemáticas da Universidade de Santiago de Compostela, é recoñecida co Premio de Divulgación Científica da Real Academia Galega de Ciencias en 2024. Moitísimas gracias, Elena, por acompañarnos hoxe e por compartir o teu tempo, o teu coñecemento neste ciclo, sabendo da túa intensa actividade investigadora e docente. Como lle comentaba noutras entrevistas a Laura, os datos que coñecemos non son moi alentadores, porque as mulleres seguimos sendo menos nos grados de ciencias, pero é imprescindible que teñamos un liderado feminino neste ámbito. Por iso, é vital promover iniciativas como Ciencia en Feminino, este programa que axuda a romper cos estereotipos e visibilizar as mulleres científicas na man de referentes como África González, Elena Vázquez Abal, Laura Castro Souto, Gloria González, Soledad Torres Guijarro e Iria Gómez Touriño. Pola nosa parte, da Diputación de Pontevedra, imos seguir traballando a favor desa igualdade do benestar das mulleres, porque a igualdade, como decíamos, non pode quedar limitada un só día dun só mes. Debe ser unha aposta diaria de todas e de todos os 365 días do ano en todas as áreas do Goberno. Nada máis que darvos as grazas de novo, Elena, pola túa participación neste ciclo, Andrea, e a vos que nos estades escoitando por acompañarnos hoxe. Agardo que esta conversa sea inspiradora e nos axude pois, a chegarnos un pouco máis a nosa meta, a igualdade. Moitísimas gracias. Moitísimas grazas a ti, Sandra, por estas palabras. E, pois quedámonos con isto, non? Con que temos que falar das mulleres investigadoras os 365 días do ano. A verdade. Así que nada, pois moitas grazas polo teu saúdo. Hoxe acompáñanos Elena Vázquez Abal, unha científica que leva anos demostrando que as matemáticas non só se investigan, senón que tamén se contan e se comparten. A nosa convidada é a última galardoada co Premio de Divulgación Científica 2024, concedido por unanimidade pola Real Academia Galega das Ciencias, é un recoñecemento que pone en valor non só unha carreira científica sólida, senón tamén un compromiso coa divulgación e coa igualdade.
Nada en Pontevedra en 1960 e catedrática da Universidade de Santiago de Compostela na área de Xeometría e Topoloxía. E leva vinculada a institución Compostela dende 1983, onde desenvolveu gran parte da súa trayectoria investigadora e docente. A súa investigación céntrase na xeometría diferencial e conta con numerosas publicacións en revistas internacionais de referencia. Pero se algo caracteriza a Elena Vázquez Abal é a súa aposta decidida por trasladar as matemáticas dende as aulas ata as rúas, xa que leva a cabo ciclos de relatorios, exposicións e outras iniciativas que tratan de conectar a ciencia coa sociedade. Foi presidenta da Comisión de Mulleres en Matemáticas da Real Sociedade Matemática Española e dende 2023 é presidenta do Comité de Diversidade da Unión Matemática Internacional, o que pon a Galicia nunha situación, nun espazo clave da reflexión global sobre ciencia e igualdade. A súa trayectoria combina a investigación de alto nivel, compromiso, divulgación e unha defensa activa pola igualdade no contexto científico. Entón, agora sí, damos a benvida a Elena Vázquez Abal para coñecer de primeira man a súa experiencia, a súa visión sobre o papel da muller na ciencia e tamén coñecer que camiño queda por percorrer para facer da ciencia un espazo cada vez máis inclusivo. Ben, entón, pois nada, hola Elena, que tal? Hola, boa tarde. Que tal? Bueno, pois nada, benvida a esta xornada de ciencia en feminino. Bueno, pois tras este breve percorrido pola Bueno, breve, pero tua... tamén moi profundo. No, Ahora non sei claro, que breve. facer, se pode. Claro, bueno, Tanta un pequeno responsabilidade resumo, que acabas de fixen. cargar. Bueno, non, quería así facer este pequeno percorrido para, bueno, por empezar polo principio, porque quería comezar a preguntarte como naceu a túa vocación polas matemáticas nun contexto da Galicia dos anos 70. Eu diría máis, con un entorno dos anos 60, é dicir, que foi onde empezou. Eu empecé a estudiar en Pontevedra algo que era unha academia naquel momento, era un colexio de primaria, se poderíamos chamar, donde había nenos e nenas. Nunha academia chiquitita, que hai en Pontevedra, que se chamaba la Academia de FEFA, o sea, e agora é un colexio que creo que se chama San José, que tamén hai na parte bella de Pontevedra, e aí había unha profesora que, cando eu tiña 7, 8 anos, máis ou menos, que foi cando marchei dali, pois estaba empeñada en que era moi boa en matemáticas. É dicir, a min gustábame moitos problemas que poñía, o resolvía, entón, digamos que convenceu a miña nai que tenía que buscar un sitio pois para poder desenvolver todo isto das matemáticas. Convenceuna, entón cambiei, bueno, ali non iban a dar clases xa do que se chamaba bacharelato antes. Entón, me marchei de ali, me fun ás Doroteas, pois, cuestiones destas da vida que te colocan allí, e aí foi cando empezaron as cousas. É dicir, por esta profesora, que era, pois xa che digo, cando eu era unha nena moi pequena, non sei que viu aí a hora de resolver problemas, porque os problemas de antes eran como cuestiones máis sencillas, o sea, pero gustoulle. Entón, collín esa tema de as matemáticas, e como era bastante boa estudiante, pois seguín con esa afición. Ás veces cambiaba, ás veces non, porque todos me decían, bueno, matemáticas, non sei que horror. Eu soñaba con ser arquitecto. Entonces, bueno, a cousa foi cambiando. Pero xa é dende esa edad onde as cousas se volcaron aí. E además, tamén por levar a contraria. É dicir, que vas a facer tú en matemáticas? Pois non, vamos a facer isto. Entonces, casi hai unha combinación de todo. Pero a influencia foi dende moi pequena. Claro, é que xusto podería dicirse que esta profesora foi un referente, para ti, por así dicirlo, claro, literalmente. Sí. Claro, o que falabas ti ao principio, existe un mito, de que entre as mulleres e as matemáticas, non sei que mitos persisten a día de hoxe sobre as mulleres a súa capacidade matemática, por así dicilo. Mira, eso, ahora que falaba de ser tan pequena, eso é algo que empreza moi pronto. É dicir, tú notas en rapazas que hasta unha determinada edad, pero estou falando de edades moi tempranas, non fan diferencia. É dicir, responden todos os problemas, pero chega un momento que as rapazas botan un paso atrás e
deixan de confiar en sí mismas, é como se se autoevaluasen cada vez que falan, co cual, cando lle pregunta, é unha cosa que está bastante estudiada, cando o profesor ou a profesora lles pregunta algo de matemáticas ou, máis que nada, de cousas de ciencias, normalmente os rapaces sempre están, aínda non acabou de facer a pregunta, e xa están coa mao levantada para contestar, vale? Cuestión é que, xa che digo, os rapaces, cando preguntan en clase, está o profesor falando e xa están así coa mao levantada. E as rapazas non. As rapazas quedan caladas, acaban de escoitar a pregunta, empezan a pensar na resposta e teñen moito medo de facer o ridículo. Non? Supoño que será a evolución dos dous sexos a unha determinada edad. E iso se empeza a paralizar. Empezan, non, a mí non me vale, eu non valgo, cousas polo estilo. Entonces, eso é un problema moi gordo neste tipo de capacitación. Cando chegas a ser maior, pois como ves xa no dándote valor a ti mesma, pois a cosa acelérase. Claro. Claro, eu entendo que tamén como un freo, isto que me estás contando agora, é como unha especie de freo para que as nenas cheguen a estudar carreiras, non? Como as matemáticas, por exemplo. Claro, Pero claro, todas as sí, carreiras STEM, máis ou menos. É dicir, aparte, xusto. bueno, hai algo que está claro, que non teñen referentes. É dicir, non hai ningún referente, bueno, agora xa hai alguno, pero non hai referentes tantos, porque os referentes, ademais, o que quizás deberíamos de facer é facelos actuales. É dicir, non irnos a Hipatia, que é fantástico, pero claro, facer referentes actuais, que sería moi necesario para as nenas. O sea, sobre todo as nenas, se ven que hai xente máis ou menos de súa edad ou de súa entorno, da edad da súa nai, que están metidas en esas cousas, elas xa non teñen tanto medo. Xa saben que hai unha aí, entonces o miran. Non? Hai unha cosa que, non sei en que país nórdico, facían que lle preguntaban aos rapaces e ás rapazas se querían ser presidentes do... Pues non me acordo de onde era. Entonces, como levaban moitos anos sabendo mulleres como presidentes, os rapaces non concebían, os nenos, non concebían un neno presidente. Entonces, non, eso só poden ser chicas. E acababan facendo esa estrutura mental que lle impedía pensar en eles mesmos como presidentes. O sea, é que a influencia de pequenos é moi importante. Sí, totalmente, jolín. Non coñecía eu ese experimento, Sí, pero sí, sí. vamos, acábame de... Bueno, hai sí, os jolín. típicos estos vídeos onde ves nunha clase de rapaces de primaria que lle dice, bueno, píntame un bombero, non sei se os conocerás, supongo que píntame un bombero, Sí, píntame un astronauta, e todos son homes. E de sí, pronto entran e todos alucinan, están disfrazadas. Non están disfrazadas. E iso hai que metelo claro. na escola, xa che digo, moi pronto, porque aí é onde se empezan a distinguir. Claro, sí, é que xusto falabasme agora, non, da presenza feminina no ámbito STEM, nas carreiras STEM. Claro, as cifras amosan avances, pero a presenza feminina diminúe, non, a medida que se avanza na carreira científica, na carreira académica. Claro, entón, por exemplo, sei en carreiras non máis do ámbito sanitario sí que hai máis presenza feminina, pero, por exemplo, segue a existir o teito de cristal nas matemáticas? Sí, claro que sí. O que pasa que, Sí. mira, por exemplo, en medicina hai unha cantidad grandísima de mulleres agora, pero digamos que as carreiras de moda, como pode ser as matemáticas, a informática, a física, cosas así, cada vez son máis competitivas a hora de entrar a estudiar. Entonces, as mulleres normalmente non lles vai a competición. O sea, prefires estar en segundo nivel e prefiren traballar en grupo que traballar solas. Entonces, digamos que a medicina ven como algo que aporta á sociedade, porque así como te educaron, ¿no? Para servir, para cuidar. Entonces, hai máis xente que se está presentando a medicina sendo unha carreira exixente para poder entrar. Pero en matemáticas, dende que empezou os dobles grados e que a nota de corte era moi alta, non é porque non haxa rapazas que a teñan. E son rapazas que, digamos, non queren meterse nunha competición tan forte. O sea, estamos vendo, por exemplo, coa Olimpiada de Matemáticas. Sempre hubo moi poquísima xente, mulleres que se presentaran á Olimpiada Nacional. E se fixo unha prueba, ou sea, a mí me parece, a alguna xente non lle gusta, que organizar unha Olimpiada feminina. Entonces, a Olimpiada feminina, elas están entre mulleres. O sea, non sinten unha presión ninguna.
Bueno, pois as rapazas que van a esa Olimpiada despois van a xeral. É dicir, é unha maneira como unha discriminación positiva, poñamos por caso. O sea, sacalas dese Claro. entorno donde se sinten inferiores, poñelas a todos, darlles valor a sí mismo, e despois sí que afrontan. E os problemas son exactamente igual, é dicir, é Claro. algo que non hai outra cousa que facer, pero sucede eso. O sea, a discriminación positiva a veces é moi, moi necesaria. Bueno, pois claro, como mencionaba ao principio, non, tras esta recompilación de casos nos que as mulleres, pois queren tamén entrar en carreiras de matemáticas, como as matemáticas en carreiras científicas, claro, ti recibiches, non, o premio, como comentaba ao principio, de Divulgación Científica 2024. Claro, que significa, non, para ti este recoñecemento no contexto do 8M de que, premien o teu traballo como divulgadora durante tantos anos? Mira, para min ten dúas satisfaccións. Unha que premiaran a unha muller. Outra que premiaran a divulgación, que ven a ser o patiño feo da ciencia. É dicir, a divulgación non está considerada todavía co valor que debería de ter, non? Porque é algo que eu penso que debemos á sociedade. É dicir, o diñeiro que está gastándose en investigación debe de surtir un efecto de que, pois non sei, de unha educación, entre comillas, para xente, para calquera cidadán. Entón, eso normalmente nunca se contou nas valoraciones ni para ascender de puesto, ni cousas polo estilo. Eso sí me satisface moito. E despois o feito de facela en galego, e aparte fago unha divulgación moi, como diría eu, a rapaces novos, a xente moi maior, nun bar, é moi tomada sin ser algo moi institucional. Non? Eso me parece moi interesante. E xa te digo, que sexa divulgación, que premien a divulgación, me parece moi bon, porque a xente empeza a pensar que eso vale para algo, non era a típica tontería que te ibas a facer para entreter e non estar traballando noutra cousa, e outra que lle fagan a unha muller. O sea, e en matemáticas, claro, porque divulgar en outras cousas non é que sexa máis sinxelo, a xente está máis acostumbrada a ir a cosas de bioloxía, incluso de física, porque parecen máis aplicables. Pero en matemáticas é unha cousa realmente diferente. Sin embargo, en España hai moi boas divulgadoras mulleres, moi boas. Claro, poderíasme dicir algún exemplo, como dicíamos antes, non? De que precisanse referentes actuais. Poderíasme dicir algún exemplo de divulgadoras matemáticas? Pois mira, unha é Marta Macho, que do País Vasco. Aparte ten en canales en Instagram, en Facebook, en todas as cousas divulga, e aparte dar conferencias, o sea, e aparte está moi volcada nas mulleres matemáticas. E a outra, espera a ver se consigo, é unha chica andaluza que fala na radio. Ai, Dios mío, esta edad xa me olvido de todo. Non te preocupes. Sí, aparte ten salido en programas de televisión. Non me acordo. Nada, non te preocupes, pero Marta Macho, un gran exemplo seguro de... Ese é un referente. Ese é un referente sin lugar a duda, totalmente. Pero na divulgación sobre mulleres científicas. Claro, sí, é que xusto o que me comentabas antes, non? De que, claro, a divulgación matemática non por ser máis difícil, pero sí que é verdade que é un reto. Claro, por que pensas que as matemáticas lles custa especialmente, non? Conectar coa sociedade? Esa é unha boa pregunta. A cuestión é que as matemáticas é un idioma, como pode ser o alemán. E a veces é difícil traducir dese idioma o idioma usual. É dicir, é moi difícil, por exemplo, Eduardo Sáez de Cabezón, que é un divulgador de matemáticas espectacular, dice, cando poñas unha fórmula, ¿no?, dentro da túa presentación, entonces él normalmente lle dice ao público, cando é un público normal, o sea, que non son científicos, darlle a mao o que tedes al lado para ese miedo que te dá ao ver a fórmula se te vaya pasando, ¿no? O sea, en plan broma, ¿no? Ou, por exemplo, cando queras contar algo, trata de facer unha historia. Conta un conto donde eso aparezca aí, ¿no? Entonces, a traducción do lenguaxe de matemáticas ao lenguaxe normal e corriente é moi complicado,
porque sempre te escapan palabrotas, o sea, palabrotas, quero decir, ortogonal, plano tangente, ou cousas polo estilo. Esa traducción é moi delicada. Por exemplo, eu Claro, sempre lle comento aos meus alumnos que tú entendes ben unha cousa cando eres capaz de contarlla, sea os que sexa, a tu irmão pequeno ou a tua irmá pequena. Ou a tua nai, claro. que estaba nun momento de tal, o teu pai, que traballa noutra cousa. Cando eles, hombre, non van a entender as matemáticas de verdad, pero entender o concepto do que estás a facer. Eso sí que é moi difícil, porque hai que pensar moito, hai que pensar o público co que estás falando, tes que ter unhas referencias actuales, porque non lle podes falar. Eu recordo que, pois, antes podías falar de telegramas, pero ahora eso xa nadie sabe o que é. O sea, tes que poñerte un pouco o día pois, no vocabulario da xente nova, que sempre vas a facer o ridículo, Claro. porque sempre van avanzando máis rápido que a ti. Pero é Bueno, complicado ese aspecto. claro, sí, é que xusto o que ti comentas, porque nós como medio de divulgación científica pásanos exactamente o mesmo, o de ter que pensar, Claro, de explicar algo como se estiveses explicando a túa avoa, iso mesmo ao teu exactamente. irmán pequeno ou, claro, o que sexa, porque senón, claro, senón todo o que se investiga non, claro, non chega á sociedade ao final. Claro, pois xusto, pois claro, como presidenta, non? Así para falar un pouco seguir con este tema da perspectiva de xénero, como presidenta do Comité de Diversidade da Unión Matemática Internacional, claro, entendo que sacaredes as vosas propias conclusións en materia pois de igualdade, non? Entón, claro, quería saber, bueno, tamén dende a túa experiencia propia, cales son as principais barreiras non estruturais que se detectan por ser muller nas matemáticas? Mira, en particular nesta comisión, bueno, da IMU, Ujú. hai unha comisión específica de mulleres. Ajá. Digamos que ese traballo o levan fundamentalmente eles. Nós o que Ujú. levamos é discriminación por discapacidade, todo o colectivo LGTBI+, ¿no? O Ujú. sea, discriminaciones por religión, por Ujú. lenguaxe, es decir, ese tipo de cousas son as que analizamos. Digamos que a parte da muller teñen unha comisión especial solamente para mulleres, o sea, para Claro. analizar esa problemática. Ujú. Que problemas lle vexo eu? Como tú comentabas ao principio, os entrar, eu cando empecé a estudiar matemáticas casi había un 50% de mulleres, ¿no? E a cousa foi Ujú. disminuindo cada vez máis. E se ves as orlas primeiras de aquí, hai máis mulleres que homes, ¿no? Ujú. Pero cando a cousa se foi poñendo cada vez máis exclusiva, máis de moda, máis tal, a cousa cambiou, empezou a cambiar un montón. E outra Ujú. cousa que hai que entras no sistema, pero pouca xente se queda a investigar, vale? Quedarse a Ujú. investigar ten moitos problemas, o sea, e sobre todo para unha muller, porque estás nunha etapa donde queres montarte a tua vida, se queres ter familia, é moi complicado, é unha carreira moi larga. Estás estudiando o grao, tes que facer un máster, despois tes que facer un doutoramento, despois tes que coller unha, digamos, un posto de traballo que non é fixo, se alarga todo. Entonces, como en investigación non podes parar, aínda que agora están tendo en conta de que unha muller pode ter un parón en investigación pois porque tuvo que dar a luz, o sea, eso está clarísimo, están intentando meter este tipo de cousas, para as mulleres é moito máis complicado. Entonces, entre que xa cousa é difícil e que aínda por riba non podes planear a túa vida pois cómodamente, faise complicado. E despois, claro, eso está que xa profesorado femenino pois non haxa demasiado. E despois depende das áreas. Por exemplo, hai áreas como estatística, ¿no? Que é Ujú. unha área onde hai moitísimas mulleres. E reflexan tamén traballos que son máis colaborativos e máis cosas de resolver, estou dicindo algo exagerado, pero de resolver Sí. cosas que a xente entende un pouco mellor, ¿no? Cando foi o da pandemia, pois estas estadísticas, ese tipo de cousas. Pero cando estás Ujú. traballando en matemática pura, a cousa é moi complicada. O sea, Claro. o campo de investigación é moi pequeno e moi limitada a xente que hai aí. Por exemplo, eu na miña área de investigación en toda España somos 2 catedráticas. En toda Jolín. España, en esa área. En este momento yo debería de estar a punto de salir unha rapaza en Granada, que iba a ter a posición. Pero eso é moi complicado. Que sucede? Para Ujú. atajar ese tipo de
de fosos donde nadie se mete, hubo una, no, eu non creo que sea una discriminación positiva ni nada, que se pide que os tribunales sean paritarios, ¿no? Entonces, a veces é moi complicado porque non hai catedráticas para xulgar as cousas. Tes que buscar Claro. unha dun área cercana. Pero eu penso que está ben, porque o feito de que haxa mulleres nos tribunales te fai ver a vida de outra maneira. É dicir, non é un xuizo solo de homes. O que comentábamos, ai, pois mire, que pasou nesta etapa de súa vida que non fixo nada? Non é que non fixera nada, é que non podía facer outra cousa que estaba a facer. ¿No? E Claro. si non fixera isto, este mundo sería porra. Non Sí, sei se sí. me explico. Entonces, Sí, sí, ese total. tipo de cosas, claro, pouco a pouco se van alcanzando, pero claro, ten que haber máis mulleres. Pero a vida académica é unha vida complicada. Claro, sí, xustamente eu falaba con 3 investigadoras do CICUS o día bueno, o 11 de febreiro polo Día da Muller e a Nena na Ciencia, que me falaban mesmamente diso, de que a conciliación era o maior problema, non, da carreira investigadora, xustamente. Porque, bueno, claro, chega un momento no que queres ser nai e, bueno, pois aparecen este tipo Sí, sí. de problemas no que tes que facer un parón, como ti me estabas comentando xustamente. E menos mal que agora se está normalizando, non? Un pouco máis este parón, por Exactamente. así dicilo. Claro, claro, é que íache comentar que, claro, o 8M tamén é unha chamada a acción, non? Por así dicilo, accións como esta de normalizar estes paróns nas investigadoras. Claro, entón, que medidas concretas consideras ti prioritarias, non? Para reducir as desigualdades nas carreiras STEM. Eu sigo o mesmo que che dixen ao principio, hai que facer algo coa educación primaria. Hai que facer algo. É dicir, non sei se... Vamos a ver, isto é algo complicado. Eu dame a impresión de que a formación que lle estamos dando aos profesores de primaria a nivel científico que sexa, o mellor podía ser un pouco mellor. É dicir, podíamos preparalos mellor para poderse enfrentar a asignaturas deste tipo. Aparte do que poda ser a docencia, a forma de contar as cousas, que, bueno, eso para min o fan moi ben, pero que tuveran máis conocimientos de matemáticas para que mostraras, porque a maioría son mulleres, para que mostraran unha seguridade cando as contan. Non sei se me estou explicando ben. A veces, Sí. explicar a cousa máis sinxela necesita ser explicada con seguridade, ¿no? Entonces, darlle máis base matemática ou física ou que sexa para que se sintisen preparadas, ¿no? Para impartir todo eso e que os rapaces o captaran, ¿no? Que non permite, bueno, pues que esto no pasa nada porque non lo entiendas, ou esto non sei que, non sei cuánto. Entonces, ese tipo de cousas a mí me parece fundamental, tocar aí. E despois, tratar de admitir alguna discriminación positiva ata que isto se normalice. Porque isto ten que normalizarse, somos a mitad da xente que hai. ¿No? Entonces, esas serían as miñas metas máis futuras ou que capacitarían máis as cousas. Claro, claro, e ademais da perspectiva de xénero, bueno, quería preguntarche, porque ti convives, non, cunha enfermidade crónica que é a esclerose múltiple. Claro, Sí. existen dificultades no sistema científico universitario para integrar a mulleres con diversidade funcional? Existen no mundo real. O mundo real Sí, está non? cheo de dificultades Básicamente. para calquera problema dese estilo. O sea, Claro. de problemas de adaptabilidade, que é imposible vivir en este mundo con unha silla de rodas, absolutamente imposible, ata problemas de que non tes a mesma facilidade que outra persoa pois para marchar a un congreso, para ir a outro Claro. lado, se necesitas... Todo eso é problemático. A adaptación dos propios edificios, non? O sea, os edificios non están feitos para xente que ten problemas. Nos neste momento na facultade estou eu con silla de rodas e hai unha alumna de primeiro, vale? E na alumna de primeiro en doble grado de matemáticas e física, vale? Que ten silla de rodas. Ser, hubo que adaptar casi, bueno, algunas cousas sí estaban feitas, porque a verdade é que as decanas que tivemos na facultade fixeron un esforzo increíble por adaptar. Pero claro, antes, cando te aparecen 2, 3 personas, non podes ter todas as aulas adaptadas, porque é imposible. Están feitas de tal maneira que desfás o edificio ou non podes facer nada. Ou, por exemplo, o reitorado da Universidade de Santiago ten capítulos onde non podes entrar porque son edificios antigos e non se lle pode facer nada.
Entonces, todo isto te condiciona, ¿no? E a veces, cando si tes o problema e tes que ir acondicionándote, ves cousas que a xente que non nos ten nin se entera. Por exemplo, volvo a Pontevedra, que é un sitio que todo o mundo presume de que está super adaptado, e a verdade é que sí, pero algo lles falta. Cando queres entrar en un bar ou en calquera cousa, non solamente na entrada, pois teñen un baldonciño así deste tamaño, vale? O sea, con un escaloncito de nada, que non es de nada. O sea, si vas andando ni te enteras, pero que unha silla de rodas eléctrica non pasa por aí. Entonces, sí, claro, Claro. estás pola calle, estás maravillosamente, pero non podes entrar nos locales. O sea, detalles tan nimios como eso, o que non podas atopar un baño donde te podas valer tú sola, eso é moi complicado. Pero xa te digo, eu penso que non é xa un problema da ciencia, é un problema do mundo en sí. Do E ata que se mundo, claro. acostumbren claro, hasta que se acostumbren, non. Nos, por exemplo, na comisión estudiamos, hai unhas reuniones cada 4 anos donde hai digamos, unha especie de congreso, tratar de ver que se pode facer nos sitios onde se realiza para que todas estas dificultades non existan, ¿no? Por exemplo, hai países onde o idioma, ¿no? O idioma pode ser algo que te condiciona a entender cousas, sobre todo dependendo do tipo de país que sexa. O sea, unha persona que fala castelán, o inglés, claro, que é unha lingua moi admitida, pero se tú falas castelán nun pueblo de Bolivia, pois o que tedes é o castelán é outra cousa. Entonces, adaptar o idioma ás traducciones simultáneas, tanto para a xente que non pode escoitar ben, buscar que podas ir ao hotel onde te diz que podas comportarte como unha persona normal, pero xa te digo, na ciencia sí, porque é algo normal que pase así, pero pasa en todos os lados, pasa en todos Claro. os lados. En todos os lados, claro, completamente. Claro, xa Exactamente. para rematar xa, claro, agora comentábasme que es unha das dúas catedráticas que da área, non? De xeometría e topoloxía. De topoloxía. Bueno, de España. Claro, eu quería preguntar, claro, como catedrática neste eido das matemáticas, que lle segue fascinando, non? A día de hoxe da túa concretamente da túa investigación, non? Que é a xeometría diferencial. Mira, eu xa son moi maior, entonces a investigación neste momento non a teño, bueno, non estou nin a 100 nin ao 50%. Agora, o que sí me apetece moito, estou super ilusionada, é xa non só coa divulgación, sino coa docencia. É dicir, apetéceme, ves as cousas de distinta maneira cando te vas metendo neste rollo. E a veces te obsesionas polos temarios que tes que contar, non? Dicir, teño que chegar hasta aquí, teño que dar todo. E ese tipo de cousas agora eu non as teño. Dicir, a mí o único que me interesa que o que lle conte que o entendan. Eso costa moito traballo, o sea, moito traballo. Entonces, que non podes dar un tema que non sei que, pois está no libro, non se vai escapar. O sea, gústame máis tratar de volcarme máis en, non sei, transmitir o que me gusta das asignaturas de aquí e despois a divulgación, eso gústame moito. Teño impedimentos porque, claro, eu non me podo marchar agora, pois non sei, a Puebla de Tribes a contar calquera cousa, que fai uns anos si podía. É dicir, aquilo é un verdadeiro encanto, estar nun instituto con xente pequena é maravilloso, porque as preguntas que te fan son alucinantes, o sea, con eso eu disfruto moito. Entonces, en este momento estou máis dedicada a eso, o sea, a parte en matemáticas, non sei se sabedes, pero canto maior te vayas facendo, o cerebro xa non está como ao principio, non? Entonces, non estás traballando a 100%. E os teus intereses cambiaron, é dicir, isto de alcanzar, pois, es unha situación académica ou competir con... Pois, a verdad, xa non te importa tanto. O sea, o que queres é vivir feliz o que te queda e punto, non? Esa é a cuestión. Claro, pois que sorte, de verdade, de quen poida escoitarte divulgar sobre matemáticas, porque, bueno, simplemente falando así de Bueno, pois non llo digas aos ciencia, meus alumnos que últimamente ni me falan en clase, o sea, non, de verdade. Sí, é que eso é outro problema. Non sei Sí, como non. explicarte, as xentes decían, bueno, non todos,
penso que serían matemáticas. Non quero agrandar o campo. Teñen como un sentimiento de non podo preguntar isto porque seguramente se é unha tontería para pensar que eu non entendo. O sea, que desgarrador. É dicir, cando entran en primeiro preguntan de todo. O sea, non se cortan. Pero cando chegan en terceiro parecen animalitos domados, non? O sea, non preguntan nada. E moitas veces eu penso que é por eso, o sea, que teñen medo facer o ridículo diante do profesor e diante dos seus compañeiros. É dicir, non vai a ser que ora se den conta Claro, de que non o entendo de nada. claro. Eu recordo que ao principio, cando empecé a estudiar, eu viña acostumbrada pois, a facer moitos debates, a falar en clase, a levarlle a contrario ao profesor, así, un pouco rebeldilla. E cando cheguei aquí, nadie falaba en primeiro. Fíxate como foi que, como, bueno, aparte era unha época mucho máis dura, claro, un catedrático é un catedrático e tú ali estabas caladiña. Pois me marchei a Claro. unha facultade de letras, creo que foi a carreira de psicología, porque había un profesor que tiña ouvido falar, entón eu falaba naquela clase. Ata un día que me dixo, bueno, podíamos facer. No, é que eu non estou matriculada aquí, que hai unha bronca terrible, porque te podías Ostras, expresar. Sí, claro, te podías expresar. Entonces aquí eso falta, e a mí dame moita pena porque se non preguntas, cando non entendes, non facemos nada. E o problema é que cando te evalúen, tes que entendelo, pero mentras estás en clase non tes por que entendelo. Se che pode explicar claro, de outra maneira, pois se che explica de outra maneira, para eso nos pagan. Entonces, eso claro. sí que este curso non sei que lle pasa, porque hai cursos que a veces falan máis que outros, pero en casualidade, o sea, todos os días lle digo o mismo. O sea, xa sei que son eu a que non o fai ben, pero por lo menos preguntarme, pero é imposible. Xa te digo, é dos fracasos que teño así máis sentidos. Jolín, no, pero vamos, que vamos, seguro que é un gusto terte Bueno, tampouco. de mestra, seguro, bueno. Pois nada, claro, chegamos ao final desta entrevista de Ciencia en Feminino, non? Pois nada, que, bueno, pois este ciclo, non, de charlas e mesas redondas que fai Ciencia en colaboración coa Deputación de Pontevedra, bueno, pois Elena Vázquez Abal, pois moitas grazas por participar. Entón, Grazas a ti, ha pois, sido unha grazas por oportunidade falar preciosa. Sí, pois nada, vémonos a semana que ven na última sesión destas xornadas de Ciencia en Feminino.